Hai persoas que representan institucións e hai persoas que, ademais, representan unha maneira de entender o servizo público. Nun tempo non que a política convive coa inmediatez, coa exixencia constante, coa necesidade de recuperar a confianza da cidadanía, hoxe queremos deternos para falar do significado de liderar, decidir e estar preto da xente. Unha conversa sobre responsabilidade, territorio, futuro e sobre o lado máis humano que ten tomar decisións que afectan a vida de miles de persoas. Hoxe en LCD Podcast cerramos tempada con Carmela López Moreno, presidenta da Deputación Provincial de Lugo. Moi boas, Carmela, encantado de terte con nós neste cerre de tempada. Que tal? O prazer é meu de estar aquí. Moi ben, hoxe vamos a falar, que temos a oportunidade, acerca de representación pública. Sou unha persoa que leva dende hai uns anos ostentando o mandato na alcaldía do municipio de Burela e dende hai uns meses na Deputación Provincial de Lugo. Entón, gustanos unha opinión máis fresca que podes ter, non? De estar recente, digamos, no mundo da representación. Para empezar, gustaríamos que nos comentaras de que falamos cando falamos de representación pública. Pois falamos de confianza, non? Primeiro, desas veciñas e veciños que depositan en un momento determinado esa confianza en ti para que os representes, para que os escoites e para que consigas facerlles ter unha vida mellor, non? Mellorar a súa calidade de vida. E para ti personalmente, que é o que significa representar a cidadanía aos teus veciños? Para min, cando me convertín na alcaldesa de Burela, prométoche que dixen, toquei cima. Aquí acabouse todo. Profesionalmente, faime super feliz poder axudarlles, estar ali cerca. Encántame escoitar a xente e saber que problemas teñen, síntome orgullosa e como moi, non sei, escollida para poder axudarlles. Dices, que sorte teño, non? De poder estar aquí e poder tomar decisións para iso, para facerlles a vida mellor. Como presidenta, imagínate, non? Eso amplíase. Eu en Burela empecei como concelleira, despois alcaldesa. Como concelleira tiña pois unha área de traballo e convertirte en alcaldesa supón un cambio brutal. Ser deputada ensinoume moitísimo da provincia, sobre todo da miña comarca. Convertirte en presidenta pois é como outro paso máis. Como ben dicías ti, non? Con moita máis amplitude, as veciñas e veciños pois pasaron de ser 10.000 a uns cantos máis, non? Pero, bueno, sempre coa mesma cercanía. É que, como empezábamos falando, formas parte dunha nova fornada de líderes políticos que traen uns novos folgos, traen unhas novas formas, non? As xeracións van cambiando, son outras formas, non? De vivir e outras formas de actuar. Crees que hai brecha con respecto á túa xeración co xeracións anteriores? Sí, sí que hai. Claro, sí que recoñezo que a forma de gobernar ou de entender a política, esa toma de decisións de persoas ou perfiles que son máis parecidos ao meu, non só por cuestión de idade, sino tamén de pensamento, non? De esa frescura. Igual é que como cidadá deste país eu tamén estou cansa desa política, do insulto, ese debate que nos ten tan afastados ao final, non? Estou totalmente en contra de que solamente por ser política me poidan insultar. E que estou totalmente en contra de que, claro, de que este tan denostado agora mesmo o de ser político, que a cidadanía nos apedree, non? Entonces, sí que quero cambiar iso, de verdade, quero cambiar iso, e hai moitísimas persoas que son políticas e políticos que temos unha nova forma de gobernar. Compaxinas a presidencia da Deputación Provincial coa alcaldía de Burela. Coller unha nova responsabilidade máis ampla, máis global como a presidencia,
Cambiouche a perspectiva de cando soamente estabas representando os teus veciños de Burela? A perspectiva sí que xa cambia no sentido de que estou mo tomando como unha gran oportunidade de coñecer territorio, de coñecer o resto dos concellos, ao final é que é super interesante para vivir, de verdad, porque me permite conocer moi de cerca os 67 concellos, a súa idiosincrasia, por comarcas, ver como, dependendo do territorio, hai particularidades que se necesitan, pero hai outras que todos os alcaldes e alcaldesas coincidimos. Entón, ser o concello dos concellos e vivilo como alcaldesa, que sei perfectamente o que necesitamos, e como presidenta poder ter esa man para axudar e botarlles unha man, é maravilloso. Entón, eu si que o digo sempre na casa, digo, mira, se teño un cometido para conseguir, eu que ando moito en redes sociais, non, que son moi cercana, contesto stories, intento contestar todas as mensaxes que me chegan, aínda que agora é certo que tardo moitísimo máis, quero demostrar que a Deputación sí que sirve, sí que axuda, é o Concello dos Concellos realmente, está aí para ampararnos e para conseguir que o noso territorio sexa, sobre todo, igual, que haxa un equilibrio territorial, que todas as veciñas e veciños teñan as mesmas oportunidades, sexa cal sexa o espacio no que viven. Está sendo brutal. Está sendo brutal. Falas de que che gusta a cercanía, de que che gusta contestar a todo o que che chega, pero chega un momento en que somos persoas. Chega un momento en que ten que ser agotador estar en todos os sitios á vez. Como concilia un representante público de hoxe esa tarefa? Como concilia a vida familiar con esta tan casi inabarcable tarefa política? Pois manexando todas as aplicacións que poidas coñecer, teñoas todas no móvil, dende, calquera aplicación de Google, Drive, Calendar, Keeps, o sea, teño absolutamente todo. Son unha persoa organizada, cumplo a xenda, en esa axenda tamén son unha persoa que ten a triaxe, teño moi clara. O sea, teño claro o que sí, o que no, bloqueo cando teño que bloquear, sei perfectamente o que necesito eu tamén. Hai momentos en que necesito estar sola e hai momentos en que son inamovibles. O sea, isto necesito ir pois coa miña filla ou co meu fillo ao médico e vou a ir. Está por diante. Porque sempre poido delegar, son unha persoa que delega, que confía no equipo, que me gusta, además, escoitar a todo o mundo, pero despois que haxa unha decisión moitas veces compartida, creo que é básico para poder superar esta proba, non? Que me puxo agora mesmo a vida, ter un Google Calendar con moitísimos colores e cumplilo. Hai unhas semanas o organismo provincial presentou as súas directrices, non? O seu proxecto de implantación da inteligencia artificial e coincideu tamén coa posta en marcha, coa presentación do grado de inteligencia artificial na UNED de Lugo, na casa onde estamos. Que papel crees que vai ter a inteligencia artificial no devir da gobernanza para os próximos anos? Creo que o mesmo que está tendo en todas as persoas, non? Que a empregamos, o que pasa que o máis importante é saber empregala, por eso non sabes canto me alegro de que a provincia de Lugo sexa referente, que vayamos da man, que a universidade vaya da man das administracións públicas e que sexamos conscientes e coherentes coa actualidade, é dicir, hai inteligencia artificial, pode ser a ferramenta informática máis potente dos últimos tempos e non sabemos todavía o alcance que vai a ter. Entón, que é intelixente? Sumarse, utilizar, no caso da DIPU, estamos utilizando as nosas propias bases de datos, non pretendemos que sustitúa ao persoal, pero é evidente, a min axúdame moitísimo a acotar os tempos, non? A traballar con ela, a estudiar coa inteligencia artificial, a marcarlle cales son as miñas premisas de traballo, e que maravilla que a UNED teña ese grado, porque evidentemente hai que estudiar, hai que coñecela, hai que descubrila, pareceme que sexamos pioneiros no país e que vayamos da man, parece unha oportunidade increíble para os nosos veciños e veciñas. Tamén me gustaría preguntarche, falando destes desafíos,
cales son os desafíos máis importantes, según o teu punto de vista, que ten a nosa provincia para os vindeiros anos? Creo que debemos crear oportunidades. Honestamente, creo que temos unha das provincias con maior riqueza do país, no sector privado, no sector primario, na ensinanza. Temos un territorio moi diverso. Somos tan ricos que creo que o que debemos facer as administracións é estar do lado de todas as persoas, que temos moitísimas, porque, insisto, estáme permitindo isto de coñecer, non? E percorrer o territorio e coñecer de cerca empresas, asociacións, entidades, perfiles tan interesantes de provincia que sinto un orgullo e digo, que temos que facer nós? Crear esas oportunidades para que a xente queira quedarse a vivir aquí e seguir construindo pois todo eso, non? Do que te estou falando, porque é que temos todo. Témolo todo. Entonces debemos saber invertir ben todos os medios que temos para dirixir a provincia hacia o que queremos ser. E que queremos ser? Eu non quero que perdamos a nosa esencia, porque non pode ser turismo a calquera coste, non? Ou industria a calquera coste. Non. Con sentidiño, como dicimos, non? Os galegos, pero crear oportunidades reales que manteñan o territorio tal e como é. Vamos a ir finalizando. Gustaríame nesta charla que hoxe temos, que ten como principal premisa a representación pública. Tivemos moitos perfiles nesta tempada que hoxe cerramos. Estou pensando falamos de defensa, falamos de sanidade, falamos de teatro, falamos de literatura infantil, falamos do mundo do cine. Hoxe gustaríame que nos deras unha visión que tes tú acerca da representación pública de cara ao futuro, non? Como che gustaría que evolucionara a representación pública e a que onde debería dirixirse? Encantaríame que as persoas que nos representan sempre tiveran detrás un pouco de coñecemento tanto do sector privado como do sector público, da administración, de como funciona, dos procedementos. E tamén me gustaría que, de algunha maneira, se capara esa forma de facer política cos bulos, coas mentiras, coa desinformación, sobre todo nun momento en que xa non sabes o que é realidade, non? Deberían, din que aprendemos a base de castigos, non? Non me gusta eso, pero é certo que non se debe permitir todo, porque ao final a poboación está incrédula, non sabe que guía seguir, e iso é negativo para o país. Creo que a representación pública debe ser limpa, debe ser cercana, debe existir moitísima escoita. Eu creo que o que facemos as alcaldesas e os alcaldes, non, nesas vilas pequenas, co veciño ou veciña que vive ao lado, se ten que alzar e ten que chegar hasta que manda máis no país, e ten que os problemas teñense que coñecer desde o lado, non desde un despacho, desde unha oficina. Desde aí non se poden tomar decisións, hai que baixar á terra e manter os pés na terra tamén. Bueno, pues moitas gracias por abrirte, por compartir con todas as persoas que nos siguen, que son unos cuantos. Eu comecei a seguirvos tamén, xa fai uns cantos programas. Pois sí. Nada, para nosotros é unha maravilla que nos sigas e que nos siga cada unha das persoas que ven estas conversas, que fomos avanzando desde a temporada anterior. Este ano fomos afinando, fomos buscando esas historias de vida, esas historias máis entregadas á nosa infancia, aos nosos antepasados, aos nosos devanceiros, que fan que esa cultura, ese patrimonio territorial da nosa provincia de Lugo pois se alce, que sexa un orgullo para nós, e para eso estamos aquí, aplicamos todo este esforzo, non? Para coñecervos, para coñecernos e para que se coñeza o noso territorio e as nosas costumes, non? É un orgullo ser lucense e é un orgullo tamén que hoxe cerres con nos esta tempada. É un placer, Carmela. Moitísimas gracias a vos, de verdade, que vayamos sempre da man.